Mami, enséñalle aí como está o arjeiro do ano pasado. Mira. Parece area, parece terriña, mira. Ves? Como Ai, queda. Bueno, isto é unha maravilla. A isto me refiero, isto está compostado. Xa, Vedes? isto é unha E maravilla. vedes esta... Mira o que acabo de encontrar. Vedes esta cousiña seca aquí? Ah, Sabedes de que é? dun nido dun rato. Dun iniño dun rato. Matiña o sete un día. Cambiaste luz de sitio, mamá, non digas cousas así. Bueno, é verdade. Cando encontredes así, no medio do composteiro, isto foi un iniño dun ratiño que entrou aí para parir e marchou, non sei onde anda, pero bueno, o que vos quería enseñar é que o arjeiro, ves, dun ano para outro, queda así, soltiño, Queda solto. ves? E non cheira a arjeiro, o sea, perdeu todo o cheiro que tiña de amoníaco e de mexo, porque ferveu, porque leva fervendo e descompoñéndose, pois eso, casi un ano, verdad, Lolo?